A estes pés non lles importou cambiar de aires e meterse na lama, e todo para comezar a compaxinar o mundo de internet co mundo dos animais. Hola, son María, representante de influencers e granxeira en prácticas. No concello de Arzúa é onde está a dar os seus primeiros pasos na gandería a nosa María, que regresou á casa familiar despois de estudar en Salamanca e traballar uns anos en Madrid no mundo da publicidade. Hoxe María na aldea coida de diferentes animais, da súa burra Morucha, duns cantos cadeliños, incluída a cadeliña Moa, o seu olliño dereito. E, sobre todo, coida de ata 50 vacas de carne que conforman a gandería familiar na que traballan seus pais e agora tamén a nosa María. María é unha muller do seu tempo e adoita contar os seus progresos na granxa nas súas propias redes sociais. O mundo das redes constitúe para ela lecer, pero tamén traballo. Estando na aldea, pode perfectamente atender o seu traballo como representante de influencers. E isto que é? Pois ninguén mellor que a María para explicarnos iso e como foi a súa volta á casa para dedicarse tamén aos labores da granxa. Hai uns anos, os famosos que salían na televisión, ou os actores, ou os cantantes, facían publicidade na tele. Entonces, basicamente, o que se fai agora é un pouco parecido, pero a xente faino na súa propia casa, co seu teléfono, nas súas redes sociales. Entonces, basicamente, eu que me dedico a ser intermediaria entre as marcas que queren colaborar con estos influencers. Entonces, eu son a que fai a xestión no medio, digamos, unha labor de representación para acordar o contido que se vai facer, os presupostos que se van facer, como crear o contenido, cando hai que publicalo, é un pouco todo o proceso de facer unha colaboración con unha marca en redes sociales. Criei-me nesta aldea, digamos que desde os 18 aos 28 vivín fora, estuve na capital, vivindo alá e demais, pero sempre tiña como un pouco na cabeza a idea recurrente de que en algún momento iba a pasar que as circunstancias iban dar para volver. Estou compaxinando o meu traballo diario, digamos, de representación de influencers con estar aprendendo a ser gandeira, agricultora, un pouco pois todo o que implica vivir nunha casa de aldea, no rural, vamos. Vamos, vamos. Pois nunha casa con animais, vacas neste caso, o primeiro é telas contentas, e niso influe abondo darlles de comer con puntualidade. Na casa compre arrimalo ao ombreiro, e a erva neste caso. Estes labores dos que agora se encarga María non lle son en realidade tan extraños, xa que se criou aquí entre vacas e prácticamente medrou entre elas. A ver, ao final, claro, estando aquí todos os veranos e demais, pois ao final sí que levo toda a vida axudando ao meu pai. Teño vídeos de feito noutro establo que tiñamos antes, aí arriba na casa, vídeos así de pequena, paseándome diante dele, axudando a darlle comida ás vacas. Entonces, bueno, eu fago a miña maneira. É un pouco como salir da rutina miña do traballo e demais e facer isto que, a ver, é moi distinto, pero para min é o de toda a vida. Para María, traballar coas vacas é o máis natural do mundo. Non o é tanto para algunhas amigas do traballo que deixou en Madrid no ámbito da publicidade. Amigas que alucinan cos vídeos que colga María nas redes. Por exemplo, este, no que a nai dun becerriño acabado de nacer ven correndo para protexelo. Tranquila, muller, que non pasa nada. Instinto de nai. Eu empecé un pouco a facer os meus vídeos nas redes sociales porque falaba cas miñas compañeiras de traballo e demais e como que non me creían, como que lles resultaba un pouco raro, decíanme que como podía ter esta vida aquí e tal. Entonces, o do tema dos vídeos foi un pouco eso, por enseñar a miña doble vida de traballar en algo tan moderno e de repente estar aquí cas vacas na miña casa, como sempre, vamos. Na súa vida nova na aldea, unha das mellores compañías que ten María é a súa burriña, que goza da erva acabada de cortar como se fose unha vaca. Temos a todas as vacas, pero tamén temos a Morucha e ao final é unha máis da casa, pero é a estrella, é a protagonista. Certo. Morucha vai ser a protagonista nun vira-vira dunha escena na que imos coñecer a súa historia.